teóricamente hai restos escritos onde aparece unha cors que de León veo aquí a descansar, sobre todo no Baleario. Non creo que haya ninguna asociación en España que teña materia que temos nós. Pode haber un par de asociacións ao mellor en Europa que sí que teñen, pero aquí en España non me consta que haya ninguna que teña toda a materia que temos nós. Son Eduardo Fernández Adel, vocal de Cultura da directiva actual da Cors Tercerucense. O nome romano meu é Aurelius Olympius Nemesianus, de Creta. Mi nombre es Miguel Albelo Iglesias, presidente de la asociación en este momento. Y mi nombre romano es Cornelius Maximianus Gallus. Que aí queda. Estamos no circo da Cors Tercerucense. Digo circo porque aquí é onde ensayamos, onde construímos, onde arreglamos, onde o pasamos ben e onde disfrutamos mes tras mes, día tras día de adestramento. Creo que por fin temos un sitio cómodo. Durante moito tempo se traballou moito e arreo para facer cousas que foran, digamos, de tamaño natural. A altura que se necesitaría para construir... Son pezas que son grandes e conseguimos aquí ter moito espacio no medio, non só para entrenarnos, sino para, bueno, pues, cando chegan os camións, porque lógicamente se desplaza todo isto en camións, en plataformas, para que de alguma maneira seña cómodo para cargar e descargar. Temos a panadería, temos tamén a cera binaria, todo o que é o de viño, temos pezas de museo, temos unha noria de canjinóns, unha grúa portuaria e material bélico, evidentemente, porque non deixamos de ser unha lexión romana. Moitas das pezas están feitas con colaboración de artesáns de aquí. Se non podemos cos de Lugo, porque non hai quen cho faga, pois procuramos que sean galegos. Tratamos de que os cartos se reinviertan na zona, que creo que é o máis importante. Os comenzos foron, estaba daquela no 2006 en obras a Tinería, o barrio de Tinería. Entón, entre os arquitectos e aparelladores e xente que traballaba ali, pois fixemos unha primeira reunión, fixemos unha segunda e debutamos no Ar de Lucos do 2007. Eu cando entrei, pois, o campamento facíase pois, con moito traballo dos socios. Recordo de estar ali tumbados na Plaza Maior cosendo sacos para cubrir todo. Estábamos daquelas, me parece que éramos 3 médicos e o anterior presidente Manuel sempre nos poñanos a coser. Digo, vos tedes máis experiencia cosendo. Veña, zaca. Blasco pasado de cine, pero bueno, cosendo sacos. De un campamento empezado con madeira de pino así... Con andamios. Con andamios prestados. Pois agora temos, pois, bueno, unha empalizada que se pode mirar para ela, que é resistente, que se pode circular de pé pola Darbe. Está mismo diante do Concello. Na Plaza Maior. Na parcela máis emblemática de Lugo, evidentemente. No anterior Ar de Lucos nos comprometimos co Concello en montar un domingo para trastornar menos o centro, porque claro, había que meter plataformas, un par de grúas, unha das grúas ten un brazo que sobrepasa metros por riba do Concello. Se monta prácticamente en un día, 24 horas. Antes eso se facía en 15 días. Pois o último censo debemos de 73. Algo máis, cerca de 80, xa. Bueno, 80, ou sea. Incluídos hai socios e hai os asociados. Esta asociación só funciona gracias ao único que non é, a veces por desgracia, moi amañable, que é o material humano. De feito, todo isto se debe a eles. O traballo duro, a ese compartir, momentos tamén duros, pero bueno, que está moi ben ver crecer a asociación. Pasamos ahora por unha época un pouco complicada, que é a rejuvenecer as asociacións. Supoño que lle pasa a moitas. É difícil porque a maior parte da xuventude, un rapaz hoxe de 18 anos, bueno, que se meta en isto, tenlle que gustar moito, é comprometerse fines de semana, é comprometer parte das vacacións. A primeira salida que tivemos
foi a Caravanza. A Caravanzos. E xa levamos uns anos no que medramos e fomos non só en España, Sagunto, Guerras Cántabras, e despois fora de España. De feito, xa estuvemos en Rumanía un par de anos. Este ano tiñamos xa cerrado Macedonia e Ucrania, e ahora en setembro a República Checa, pero polo mismo tamén quedou no alero. Somos a asociación máis antiga de todas as que forman parte, digamos, do elenco de asociacións culturais encaminadas hacia o de Lucos daqui de Lugo. Lugo participa a población. Eu sempre o dixen, a xente de Lugo merece un sobresaliente, porque eso non o ves en ningún sitio. En Rumanía, a mellor hai 30.000 personas vendo o evento, pero vendo. A veces cometemos fallos porque é normal, pero si eu vexo que a festa vai a máis. Será de agora con todo isto recuperable 2019? Probablemente non, pero si tocamos un teito moi alto na edición 2019 que foi a última que se fixo en condicións plenas. Creo que Lugo dá a talla a nivel artístico, a nivel de investigación, a nivel... sempre encontras facilidades para conseguir aquilo que queres. O falamos sempre antes de salir. Ten en conta que é unha representación, pero en canto sallamos, somos legionarios romanos. Non é ni Miguel, ni Pedro, ni Manolo. O amigo que máis me impresiona é o desfile. Sí. O sea, o desfile ben levado. Sí. O sea, a máis somos unha récord deles. É unha fonte de amistade, como é un deporte ou como é unha profesión alternativa. Pero si hai un bon ambiente de amizade. Sí. Facíase incluso máis antes que agora, agora levamos un ano que vai por dentro. Sempre procuramos que a xente se quede tomar unha cerveza, pagan incluso, a directiva paga a primeira ronda, un pouco para que a xente, vaya quedándose... Para facer grupo. Facemos grupo, falamos, contamos da nosa vida e que iso é a parte boa precisamente desto, que senón...